Sabías que a Unión Europea está a piques de cambiar as regras do xogo para as empresas creadoras de intelixencia artificial? Se traballas no desenvolvemento de ferramentas de intelixencia artificial, este vídeo é para ti. Aprende a adaptarte a estas regulacións, aproveitar o poder do software libre e liderar con boas prácticas nun sector en pleno crecemento. O AI Act é a proposta de regulación da Unión Europea que busca establecer un marco claro e seguro para o desenvolvemento e uso da intelixencia artificial. O seu obxectivo é garantir que a intelixencia artificial sexa transparente, segura e respectuosa cos dereitos fundamentais, definindo obrigas proporcionais ao nivel de risco dos sistemas de intelixencia artificial, que se clasifican dentro dunha pirámide, onde cada nivel conta con requisitos específicos que as empresas deben cumprir. Os sistemas de risco inaceptables son aqueles que se consideran unha ameaza para os dereitos fundamentais, como a manipulación subliminar ou o social scoring. Estes sistemas estarán completamente prohibidos na Unión Europea. Os sistemas de alto risco son aplicacións de intelixencia artificial que teñen un impacto significativo na vida das persoas, como no emprego, a educación ou os servizos esenciais. As empresas creadoras de ferramentas de intelixencia artificial nesta categoría estarán sometidas a auditorías rigorosas de datos, transparencia e supervisión humana. Na categoría de risco limitado inclúense tecnoloxías como os chatbots ou os sistemas de recomendación que deben cumprir con requisitos básicos de transparencia, como informar ás persoas usuarias de que están a interactuar cunha intelixencia artificial. Os sistemas de risco mínimo, como os filtros de spam, non requiren requisitos adicionais para o seu desenvolvemento, fomentando a innovación nestas áreas. A transparencia da intelixencia artificial é un aspecto fundamental para as empresas desenvolvedoras e implica entender como estes sistemas toman decisións, por que producen resultados específicos e que datos empregan. No AI Act abórdase dende tres aspectos diferentes. A transparencia algorítmica, que obriga ás empresas a documentar como funcionan os seus algoritmos para garantir que os sistemas sexan auditables e comprensibles. A transparencia de interacción, polo que as persoas usuarias deben ser informadas claramente de que están a interactuar cunha intelixencia artificial, especialmente se o sistema afecta a decisións importantes ou recompila datos persoais. E a transparencia social, que implica comunicar de forma aberta os impactos sociais dos sistemas de intelixencia artificial, asegurando que non perpetúen nesgos nin discriminen, promovendo un uso ético e responsable. Nun contexto donde a transparencia é clave, o software libre é un aliado estratéxico para as empresas tecnolóxicas. Estas ferramentas facilitan a creación de sistemas comprensibles e éticos, fortalecendo a transparencia e impulsando a innovación á vez que reducen custos e tempos de desenvolvemento. Guía de boas prácticas para empresas desenvolvedoras de intelixencia artificial. Garantir que todos os sistemas de intelixencia artificial respecten as normativas, como o AI Act, e os dereitos fundamentais, priorizando a seguridade. Transparencia e calidade nos datos. Explicar claramente o funcionamento dos sistemas de intelixencia artificial, e empregar datos diversos, representativos e éticos, para evitar prexuizos e aumentar a fiabilidade. Innovación colaborativa e local. Integrar software libre e fomentar alianzas entre empresas, universidades e centros de investigación para potenciar a innovación e a adopción da intelixencia artificial. Inclusión lingüística e sensibilización social. Incorporar o galego nos sistemas de intelixencia artificial para preservar a lingua e promover a educación sobre intelixencia artificial, destacando o seu impacto e beneficios na sociedade. Sostibilidade e formación continua. Deseñar solucións de intelixencia artificial eficientes enerxéticamente e investir na capacidade dos equipos para adaptarse ás novas tecnoloxías e retos do mercado. A continuación, mostramos algúns recursos útiles de software libre para o desenvolvemento de ferramentas de intelixencia artificial. Hugging Face é unha plataforma integral de intelixencia artificial de código aberto que se converteu nun referente para o desenvolvemento, a investigación e as empresas que traballan con modelos de intelixencia artificial. En Hugging Face poderás atopar recursos útiles como unha ampla biblioteca de modelos preadestrados de intelixencia artificial que se poden personalizar e escalar segundo as necesidades específicas de cada proxecto, e acceso a unha gran colección de conxuntos de datos abertos en múltiples idiomas e ámbitos, deseñados para adestrar, avaliar e mellorar sistemas de intelixencia artificial.
TensorFlow é unha contorna de traballo de código aberto desenvolvido por Google, que se consolidou como unha das ferramentas máis potentes e versátiles para a construción e aplicación de modelos de intelixencia artificial. Entre outras funcionalidades, TensorFlow permite crear modelos de redes neuronais, dende simples perceptróns ata arquitecturas complexas como redes convolucionais. Ademais, soporta o adestramento e a aplicación de modelos en múltiples contornas, dende dispositivos móviles ata navegadores web e clústeres na nube, permitindo solucións escalables e accesibles. PyTorch é unha contorna de traballo de código aberto moi utilizada para o desenvolvemento e adestramento de modelos de intelixencia artificial. Converteuse na elección favorita de investigadoras e empresas para prototipos e solucións avanzadas de intelixencia artificial. Soporta múltiples tipos de arquitecturas de redes neuronais e sistemas de visión artificial, entre outros, e integra bibliotecas como Hugging Face. Desenvolve ferramentas de intelixencia artificial sempre dende un enfoque ético e responsable, grazas ao software libre.